loita neste lado, loita constante e consciente. Loita polo futuro, loita pola tua xente, pra mudar o mañá. Loita no presente, loita polo que queras, pero veña loita sempre. Se me precisas, compa, non a subí ese berra. Xuro que che verei, pero unha vez remate a guerra. Resisto a marea, ao que faga falta. Pedras contra tanques nesta miña intifada. Sen medo a represalias como Black Power en México. Se morro como Ernesto, que se sabrá ser eterno. Sigo percorrendo esta longa noite, lanzo perros afogados que espero que alguien escoite. Dignidade, solidariedade, humildade, berrando xunto mar para colectividade. Dignidade, solidariedade, humildade, mantendo puño en alto para cambiar a realidade. O que queremos decir que patronal é que xa basta, que levamos dous anos intentando negociar, que levan dous anos intentando recortar os dereitos, e que non estamos dispostos. Xa non é cuestión dunha suba salarial, que tampouco nos imos conformar con un 1% como queren outros. Temos que rematar coa nosa precariedade laboral. Non nos temos 50% indefinidos. A maior parte das campañas funcionan de seguido. Non somos temporais. Non ETTs. Non contratos de formación. Xa saben de tomarnos o pelo. Xa saben de xogar con nós. E non vamos a volver a aceptar ningún recorte dos nosos dereitos. Estamos dispuestos a volver a salir a rúa y seguiremos luchando por los nuestros derechos. No nos vamos a conformar con una mísera suba salarial y con cuatro cosas. Queremos un oso y queremos más. Gracias a todos. Para cambiar la realidad, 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 para cambiar la realidad.